Debe ser no fondo, debe ser na parte de abaixo. Eso é naquela rosca que levan baixo, porque son capaces de andar. Buenos días a todos e a todas, queridos concelleiros, estimados profesores, catedráticos e demais visitantes que veñen de fora, estimados amigos e amigas, veciños e veciñas de Arbo, benvidos a este acto tan emotivo que estamos a celebrar no barrio da Granxa. Eu escribí un pequeno texto pensando en Evaristo, pensando na súa familia e pensando sobre todo no futuro. Puxenlle un título que o copiei de Evaristo. O título é Temos as portas abertas. E vou no ler con calma. O Concello de Arbo, desde hai uns meses, abriu as súas portas a toda a cidadanía. Estamos contentos, os homes e as mulleres de ben, pois reina a igualdade. Avanzamos en xusticia social e partillamos o sentido común, o ben facer e as accións sen rancor e sen hipocresía. As portas están abertas para que vós, nós, veciños de Sela, Arbo, topemos a cubillo as nosas inquedanzas. Deamos impulso ás nosas iniciativas e avancemos na construción dunha sociedade máis xusta, onde as persoas vivamos con dignidade. Así foi como viviu o noso veciño Evaristo González Fernández, Evaristo de Sela. Fervíanlle os miolos coas ganas de aprender, e non parou de aprender e de ensinar ata o final da súa vida. Fronte á ignorancia e a pobreza, despregou o traballo e entusiasmo, fronte á ignorancia e a pobreza, despregou traballo e entusiasmo para construir un mundo mellor. Fronte ao terror e a barbarie, labrou campos de paz, de concordia e de dignidade, de moita dignidade. Evaristo de Sela foi un gran traductor, un bo poeta, un excelente profesor, un insustituible arbense, un gran pai, un bo amigo, un traballador incansable, un pacifista declarado, un home de ben. Non foi o meu mestre, pero recollín un comentario de unha alumna súa alá no feminino de Vigo polos anos 80. Chamábase Lola, chamase Lola, e Lola dicía, falando do mestre Evaristo: hai que ser agradecidos con quen nos ensina durante anos non só a materia que dominan, senón tamén un exemplo coa súa actitude e bondade durante os nosos anos máis sensíveis. Non son poeta, nin o pretendo, pero a lectura sosegada das letras de Evaristo de Sela teñen arrecendo pacifista perpetuo, cando recolle Evaristo flores e estrelas e quere ensinar a paz. Soiño, eu busco un corazón cheo de amores, que xunte co meu o seu cariño, para alivio sempiterno dos meus dores. Estas son palabras de Evaristo. Quero, no meu nome, expresar a tristura que sinto polo tempo perdido para recoñecer e gabar o traballo de Evaristo de Sela. E no nome do pobo de Arbo, dicir: Evaristo, unha chea de beizóns por contribuir a facernos un pobo máis culto, unha parroquia e unha vila universais. De xamais ninguén esquecerá que fuches ti, fillo da barrio da Granxa, o que fixo falar a Ulises e a Héctor na lingua de Rosalía, na nosa lingua. Quero agradecer tamén a todas as personalidades, membros da Real Academia Galega, do Consello da Cultura Galega, da Universidade de Santiago de Compostela, da Universidade de Vigo e a todos os demais aquí presentes a súa presenza en Arbo. Esta tamén é, a partir de agora, a vosa casa. Traballamos para construir un mundo mellor, para que o rural arbense teña futuro, para que o río e as montañas que inspiraron a Evaristo sigan a dar réditos literarios e tamén dignidade. A nosa casa xa é a vosa tamén.
vinde pensar, vinde descansar e gozar as terras do Miño, dos Dragos, do Coto da Moura, do Cabrón, de Teceláns, da Cigarreira e máis do Ciunto. E os arbenses máis novos, a estes que me precederon e que nos emocionaron, e os arbenses máis novos e a todos os demais, quero dicirlles que o esforzo e a tenacidade abren as portas da dignidade, da prosperidade e da paz. Evaristo de Sela foi un autodidacta encomiable que avanzou no coñecemento sen caer no desacougo, nin na desesperanza. Evaristo de Sela tardou 43 anos, e non porque non tivese luces, en ser licenciado pola Universidade de Santiago de Compostela, pero ao fin conseguiuno.